Coido que o meu ambiente familiar influiu decisivamente, porque eu comezase a escribir. Non só comecei a escribir moi noviño, sino que tamén comecei a debuxar. Son dúas afeccións que levo moi íntimamente ligadas unha coa outra, e neste momento, se tivese que escoller, non sei cal me reconfrontaría máis. Nacín e vivín no seo dunha familia de tradición literaria, posiblemente a presenza de libros, a presenza de meu pai era libreiro, era escritor, tamén editor, pois, de alguna maneira, forxou a miña afección. Xa desde moi pequeno, ademais do placer de escribir e contar as cousas que me rodeaban, tamén era o propio placer táctil de coller un lápiz, de facer frases, mesmo facer uns libriños, meu irmán e eu, que grampábamos, xogando. Tamén tiven a sorte imensa, un privilexio, de estudar no Instituto Santa Irene de Vigo, onde había uns profesores, e hai, de extraordinario nivel, e recordo con muitísimo agarimo a señorita Castro, unha profesora que me deu clase en primeiro de bacharelato, e nos meteu a todos a afección, o gusto por a lectura e por a escrita. Ali, como compañeiro, pues, recordo moi ben a Xavier Ferreiro, fillo de Celso Emilio, a Xosé Humberto Baena, gran amigo meu, e eu non destacaba en nada, agás no debuxo e na escrita. E aquela profesora, acumábamos con nomes como o poeta, o príncipe chino, sempre moi cariñosa, e foi decisiva na miña formación literaria. Despois, co tempo, pois, bueno, cando xa era un adolescente, con 14 anos, pois, presentei-me un concurso de contos en Oviedo, que era toda a... daquela era a provincia de Oviedo, pertenecente a Asturias. Gañei o primeiro premio, e, bueno, está hoxe.